O que sería interesante é que o sector, eu penso que ve claramente que o futuro está na sostenibilidade. Somos afortunados que temos un sector que se adapta a calquer circunstancia que o leva demostrando durante estes últimos 40 anos e simplemente facerlles ver a necesidade da produción sustentable e do futuro desta terra para as futuras xeracións. E entonces había que axudarlles a tomar as decisións correctas, enseñarlles o camiño, que iso pois faino as persoas, os científicos, as persoas que saben na universidade, da administración poñer toda a súa parte para que isto sea factible e non sea só unha carga para o sector. E por última parte, pois tamén unha axuda do consumidor final que valore todo este esforzo, este traballo e que se recompensa ao sector primario polo que está a facer. Penso que é interesante porque o subsolo influe moito nas prácticas, na productividade dos solos para as explotacións gandeiras e, a súa vez, as prácticas agrogandeiras influen na calidade do subsolo. Entonces, dos resultados que se saquen, penso que é importante transmitilo á produción primaria e, a súa vez, que as institucións competentes poidan sacar liñas ou prácticas ou liñas de axudas que poidan promocionar a estas mellores prácticas para mellorar o solo. Creo que, pois eso, sobre todo é unha transmisión de información, de coñecemento. Como vimos hoxe, moitas veces o coñecemento non está tan accesible ao usuario final, ben sexa por idioma ou polas interfaces esas que falamos distintas nos navegadores. Un primeiro papel dos investigadores é esa transmisión e despois tamén que creo que os investigadores deberíamos coñecer un pouco o contexto no que nos movemos e ser capaces de facer tamén pois, un primeiro filtrado desa información e saber cal podría ser a máis asequible ou a máis interesante para o noso contexto. Yo creo que son necesarios los Living Labs como este de Subsoil porque es una forma de adquirir un conocimiento práctico para alguien que no esté muy puesto, digamos, en los temas de sostenibilidad, sobre todo del suelo, en los cultivos, y también, digamos, para que los agricultores y ganaderos, digamos, puedan ver y probar directamente y a nivel práctico si estas diferentes actividades o metodologías funcionan, cuáles sí, cuáles no, y cómo pueden mejorar la salud del suelo, mejorando su producción y, digamos, que aún así también puedan, digamos, monetizarlo.